Boiro suma unha nova asociación de mulleres rurais, nace a Loumiña en Abanqueiro e dase a coñecer nunha xornada na que participou a Deputación da Coruña para pechar a campaña Ser e Sentir. O venres pola tarde o Centro Social de Abanqueiro foi o punto elixido para presentar en sociedade a nova asociación desta parroquia boirense. Naceu a Asociación de Mulleres do Rural a Loumiña, entidade sen ánimo de lucro impulsada por veciñas de Abanqueiro para crear espazos comunitarios seguros, favorecer o benestar persoal e colectivo e fomentar a participación social no ámbito rural. A deputada de Igualdade da Deputación da Coruña, Sol Agra, asistiu a esta presentación na que se reivindicou que a asociación nace para contribuir a que o rural siga sendo un espazo atractivo para vivir e desenvolver proxectos de vida, apostando pola igualdade, a creación da comunidade e a posta en valor das oportunidades existentes fora das grandes cidades. Agra estivo tamén na actividade Vicio Houbo Sempre, da narradora Atenea García. Este espectáculo que vos trouxe, que se chama Vicio Houbo Sempre, algunha de vos veu polo título? Non, viñestes porque inaugurabades, non? Carai, hai xente que veu polo título. Non esperaba, pero justamente. Ben, pois Vicio Houbo Sempre, o título deste espectáculo non o puxen eu, veu de dado. Vou-vos a falar de Pilar, que é unha muller que me precedeu a min e que me ensinou moito nesta vida, e Pilar dixo toda a vida que vicio houbo sempre, gracias a Dios. Eu andaba nesta cousa dos contos, de buscar, de recollerlle as mulleres que foron antes que a min, de que me falaran da sexualidade, de como era aquel conto. Entonces ela díxome isto un día. A actividade coa que o ente provincial pecha o programa de actividades da campaña Ser e Sentir, desenvolvida ao longo dos últimos meses para reivindicar a liberdade sexual. Agra subliñou que Ser e Sentir non se concibiu como unha iniciativa puntual ao redor do 28 de xuño, Día da Diversidade Sexual, senón como unha campaña desenvolvida ao longo de todo o ano. Tivo un amplo calendario de accións descentralizadas en distintos concellos da provincia para promover a igualdade, o respecto á diversidade afectivo-sexual, a identidade de xénero e a sensibilización social.